Bueno, moi boas tardes. Bueno, seguimos con este ciclo de arquitectura que temos ainda pendientes 6 charlas. Neste caso trátase de Alfredo Sellier, bueno, Alfredo González Prieto, a quen conozo hai moitos anos porque ele é alumno da escola. Eu non sei se lle en clase, pero bueno, eu de menos. Perdera o de vista e recientemente atopámonos facendo unha colaboración interesante con motivo do 175 aniversario de creación desta academia, da Academia Galega de Belas Artes. Por encargo do Museo de Belas Artes colaboramos na organización e realización de unha exposición no museo o ano pasado. Foi unha fructífera colaboración e para mí foi moi gratificante porque aprendí moito, naturalmente. Pasei de ser profesor a alumno, ¿no?, de Alfredo. Así que eu del non teño que máis que falar, dar alabanzas, porque creo que é unha persona cunha experiencia extraordinaria neste campo da museografía e do diseño de exposicións, porque é a súa, digamos, especialidade, aínda que ten outras actividades como arquitecto que é, tamén traballa en construir algúns edificios, de facer decoracións, restauracións, locales comerciales, etc., ¿no? Pero bueno, el considérase máis especialista, experto en temas de museografía e de diseño de exposicións, ¿no? De feito, creo que fixeche algún máster ou cursos específicos despois de estudiar a carreira de arquitecto. De maneira que, como veremos a lo largo do ciclo veremos que os arquitectos teñen tamén outras, aparte dentro da súa formación como arquitectos, teñen outras actividades, ¿no? E teñen outras habilidades, digamos, para facer outro tipo de actividades relacionadas con temas de diseño, etc., ¿no? Algúns, como xa sabemos, pues son fantásticos diseñadores gráficos, outros son pintores, outros son dibuixantes, bueno, en fin, hai unha gama de especialidades moi variada e moi interesante, ¿no? De maneira que é moi recomendable que os chavales estudien arquitectura, porque depois poden dedicarse a moitas actividades, ¿no? Bueno, neste caso, a conferencia de Alfredo Sellier, que como me puxo, eu divulguei no Facebook a celebración da conferencia, é un amigo puxome, bueno, Alfredo Sellier, eu puxen que era descendiente de Sellier, da familia Sellier, vinculados co temas da fotografía, do cine, introductores en Galicia estes temas, e puxome un amigo no Facebook dicíndome que era tataranieto de José Sellier, que me acaba de confirmar Alfredo que sí, que é así, non? Que é tataranieto de Sellier, non? José Sellier. Entonces, as súas experiencias son precisamente sobre os temas de cultura, de diseños, de diseño, de museografía, que creo, tamén estou moi interesado en escoitar a conferencia, porque para mí son temas que me gustan moito, que me interesan, pero bastante descoñecidos, e que seguro que él nos vai a ilustrar con todo isto. Moitas gracias por vir. A todas e a todos. Moitísimas grazas primeiro a Fete Casabella por as súas palabras tamén un pouco exageradas cando dixo que era alumno meu. Sempre será un bon profesor para mí, que sí que foi. E moitas grazas tamén á Academia por tamén invitarme e darme a oportunidade de estar aquí hoxe para tamén contar a miña experiencia
nun campo que está, sempre está un pouco oculto dentro das portas dos museos, incluso das trastendas dos museos, non? Bueno, me gustaría tamén transmitir un pouco creo que empezaré a falar un pouquinho da conceptualización do que é unha cosa moi curta, espero non aburrir moito, do que é a museografía. Non me meto na parte máis teórica da museoloxía, hai varios conceptos que tampouco vou entrar a describirlos demasiado, pero dentro do que é a museografía e o diseño museográfico, no que un pouco por casualidade, pero xa antes de entrar, bueno, antes de rematar a carreira, fixen as miñas primeiras experiencias, alguén que xa está aquí saberá quen é, e de que se trata, no Salón do Libro Infantil e Juvenil, aquelas exposicións que se facían na estación marítima, onde agora está o centro de ocio do Porto, e ainda non rematar a carreira. Bueno, despois, con tempo, máis ou menos no 2008, empecé xa un pouco máis en serio, sempre como algo accesorio á propia tarefa profesional de facer proxectos, seguir, facer direccións de obras, pero pouco a pouco, bueno, foi unha materia que me empezou a interesar moito, empecé a entender por propia experiencia un mundo no que os arquitectos estábamos un pouco fora de xogo. E fora de xogo digo que non que fixéramos compañeiros, que fixéramos deseños de exposición, sino que descubrín coa cantidade de profesionais que están implicados nun museo e nunha exposición unhas interaccións culturais e unhas necesidades que debíamos ter en conta os que somos diseñadores para incluso antes de facer un deseño, ¿no? E sempre procurei realmente ir por esa línea, ¿no? Hai toda unha reflexión previa de análise de pezas, de espacios, o carácter divulgativo dunha mostra que é fundamental ter en conta antes incluso de poñerse co lápiz a poñer forma a unhas cousas e a outras, ¿no? E mesmo tamén unha cousa que sempre foi moi intenso en priorizar sempre eses obxectivos museolóxicos da intencionalidade dunha mostra, unha exposición ou dos contidos do museo, que é algo moito máis estático que unha exposición, pero priorizalos por riba de protagonismos en canto ao diseño. A prioridade ten que estar sempre nas pezas exhibidas, no discurso, na intencionalidade que hai cada intervención destas. Bueno, paso entón despois desta pequena introducción, amosarei un pouco algúns traballos realizados, tanto antigos como un pouco variados ata os máis recentes, onde, bueno, con distintas situacións, a propia xeneración de contidos a través de exposicións aportan realmente a veces creación de inquiedanzas ou de intereses, outras veces por en relevo determinadas situacións e outras incluso corrixen malformacións históricas que están moi popularizadas, xa os comentaréis. Bueno, a museografía e o deseño museográfico, entre que se sona un pouco técnico, a museografía e o deseño museográfico están intrínsecamente relacionados, pero representan dúas dimensións distintas, complementarias da labor dun museo ou da organización dunha exposición. De xeito clásico, a museografía entendíase como a disciplina que establecía as estrategias de conservación, de educación e comunicación cara ao funcionamento do museo ou a organización dunha exposición, ¿no? E o deseño museográfico quedaba supeditado netamente á museografía, en canto a simplemente a materialización e a posta en escena e a visualización desas intencionalidades. Sin embargo, na museoloxía contemporánea a relación evolucionou máis aló desta simple xerarquía, ¿no? O deseño museográfico trascende do rol meramente técnico, puramente técnico e dun deseño baleiro, moitas veces baleiro, para adquirir unha autonomía crítica e unha linguaxe interpretativa propia, converténdose nun axente activo que modela a narrativa e a experiencia cultural, respondendo a nova función social
isto falarei despois, a nova función social do museo como un espacio de coñecemento, diálogo e participación. Unha pequena introducción do que foron os museos na historia, moi cortiña, non hai que asustarse. Desde tempos moi antigos temos o museo concíbese como un templo. A súa función era custodiar obxectos para a súa contemplación, con certo valor histórico ou intereses particulares, non? Enseñados seguramente sempre a elites ou aos poderosos, non? O primeiro do que se ten noticia é o Museo da Princesa Galdi na cidade de Ur, babilónica, o último rei, a filla do último rei babilónico, en torno ao 530 a.C. Era unha colección de artefactos históricos que tiñan o valor e o interese de tratar de reconstruir a historia dos seus antenos. Contaba, precisamente, isto é curioso, contaba esa con etiquetas que clasificaban e identificaban as pezas. Logo despois temos o Museión, que en Alexandría de Ptolomeo I, no século III a.C., e de onde sacamos o término museo, que é a Casa das Musas, o Templo das Musas. Isto era un conxunto de edificios entre os cales estaba a propia biblioteca, máis famosa biblioteca que o conxunto do Museión, dedicadas á cultura, ao coñecemento e á investigación, e tamén á exhibición, non? Había a biblioteca, un teatro, un observatorio astronómico, salas de estudios, xardín botánico e incluso unha colección zoolóxica. Logo, o Museo Capitalino como museo tal, como tal, aparte de coleccións privadas, algúns romanos tiñan coleccións un pouco privadas, pero xa como museo de pezas un pouco máis institucional, o Museo Capitalino de Roma, creado polo Papa Sixto IV, que realmente é o museo público máis antigo do mundo, ainda que fora no seu momento de acceso restringido. Temos que falar do século XV, non estaba moi democratizado o acceso á cultura. Xa foi no século XVIII, co Papa Calixto XII, xa con ideas da Ilustración, cando realmente se abre ao público xeral. O Museo Ashmolean en Londres, perdón, sí, es que isto vai a veces, o mellor se me salta unha cosa porque responde un pouco lento aos contas. Bueno, o Museo Ashmolean en Londres foi a primeira institución museística universitaria deseñada á Universidade de Oxford en 1683, e abrindo a todo o público esa colección de obxectos preciosos do científico Elias Ashmole. O Museo Británico en Londres, 1759, un acceso moi restringido a estudiosos e xente da cultura, tamén, bueno, xa sempre en Londres tamén coa recuperación das arqueoloxías, recuperación, non? Moitas veces sustracción de obxectos arqueolóxicos importantes, pois todo isto concentrouse moito en torno ao Imperio Británico nos séculos XVIII e sobre todo XVIII. Museo del Prado, máis antigos, creado en 1759 por Carlos III como gabinete de ciencias naturais inicialmente, e logo con Fernando VII convertido en Museo de Escultura e Pintura. E Museo do Louvre, que sabedes a data xusto despois da Revolución Francesa, abriuse os palacios reais para o pobo en xeral, para ver as riquezas que tiñan acumuladas. Tamén podemos pensar que na Idade Media os mosteiros e as catedrais podemos pensarlos como espazos de estudio e salvaguarda de cultura, nos seus escritorios, réplica de libros, e tamén nas bibliotecas, e tamén as capelas das reliquias de catedrais e mosteiros tamén. Por exemplo, aquí temos unha fotografía da capela do retablo da capela das reliquias de Santiago, que hoxe non existe despois dun incendio en 1921 que arrasou totalmente este fantástico retablo manierista de Madrid. Tamén poderíamos pensar incluso que os zoolóxicos, deixando un pouco a marxe aspectos éticos, pero os zoolóxicos tamén teñen un pouco de colección visitable ou coleccións, neste caso, de especies naturales, non? Despois tamén veríamos gabinetes de ciencias e os museos de ciencias, non?
Aquí temos dous exemplos: o Xardín Imperial do Emperador Wu, da dinastía Han de China, en Xi'an, en torno ao 120 a.C., e o Totokali, que eran unhas coleccións de animais, de fauna en xeral de Moctezuma no momento da invasión e conquista por Pizarro de Tenochtitlan. Hernán Cortés. Perdón, Hernán Cortés, sí. No século XIX xurden como unha explosión dos gabinetes de coleccionistas privados, evolucionados dos gabinetes de curiosidades barrocos e renacentistas, que sentan realmente, estos sí sentan as bases do que son os museos modernos, ¿no? As elites privadas exponían, gustaban de coleccionar, pero de amosar, ensinar tamén as súas coleccións e adquisicións de obxectos exóticos ou de coñecemento da cultura ou das espolios arqueolóxicos, ¿no? Ou compras, non sempre un espolio puramente de robo, ¿no? de latrocinio. E algúns deles abríanse ao público, incluso impulsaron a conservación e difusión do saber da historia da arte e da arqueoloxía, dando forma aos futuros museos coloniais públicos. Ainda hoxe podemos visitar un gabinete que se pode ver que este era a fotografía de abaixo, a casa do museo de Sir John Soane, no centro de Londres. Vese un gabinete como eran estes, hoxe en día todavía está igual. Era un arquitecto neoclásico moi interesante, que tiña unha colección caótica e impresionante de obxectos de arte, de reproduccións. O propio Victorian Albert Museum basase neste concepto da réplica e reproducción para ter non diapositivas, porque non había, pero imaxes físicas en 3D, o sea, en escayola, en vaciados de escayola, de todas as obras de arte do mundo, ¿no? Incluso do Pórtico da Gloria e da columna trajana que está partida en dos, para que quepan as años. Xa será avanzado o século XIX, plenamente xa no XX, coa extensión da educación, a emancipación das clases populares, a aparición do lecer e do entretenimento e as viaxes de turismo, cando os museos de todo tipo se constituirán institucións abertas a todo o mundo tal como os coñecemos hoxe. En 1960, a UNESCO definía un museo, veredes que é un concepto xa moi un pouco caduco, pero estamos falando de 1960. Un museo, na súa forma máis simple, consiste nun edificio como casa de coleccións de obxectos para a contemplación e deleite. Xa está. O modo de amosar coleccións era simplemente pezas con unha etiqueta e todavía hai moitos museos antigos que siguen todavía nesa órbita. A modo de amosar precisamente as coleccións e incluso conceptos abstractos cambiará bastante, incluso evolucionando ata a actualidade, así como as iniciativas para xerar xa novos contidos puntuais a través de exposicións temporais. O Consello OICOM, o Consello Internacional de Museos, moderniza e contextualiza xa en primeiro en 1974 e, sobre todo en 2022, recentemente, unha nova definición e conceptualización do que é un museo. Vou ler, un pouco longo, pero museo é unha institución que ten moitos conceptos importantes. Unha institución sen ánimo de lucro, permanente e ao servicio da sociedade, que investiga, colecciona, conserva, interpreta e exhibe o patrimonio material e inmaterial. Abertos ao público, accesibles e inclusivos, os museos fomentan a diversidade e a sustentabilidade. Coa participación das comunidades, os museos operan e comunican ética e profesionalmente, ofrecendo experiencias variadas para a educación, o gozo, a reflexión e o intercambio de coñecementos, moito máis suxestivo e moito máis complexo que a definición previa del mismo. Este marco establecese ademais como parte fundamental dun aspecto importante que o OICOM reclama para os novos museos ou a revisión dos novos museos a partir, neste momento do 2022. Non é que isto represente un cambio, senón que recolle estrategias que xa estaban no mundo da museoloxía e nos museos nese momento, ¿no? Que a definición dun relato. As coleccións por si soas non teñen sentido. Necesitamos expresar algo, transmitir algo. Moitas veces as coleccións sirven de guión
ou de soporte para contar cousas novas, para interpretar aspectos novos da historia e da realidade. Pero sempre temos que transmitir conceptos, ideas e sensacións. Perdón, esto... Bueno, non me vou a parar demasiado, simplemente puxen aquí un pouco unha estructura que, bueno, isto todo parte un pouco da miña tesis iniciada e non terminada, sobre, comentabas que eu estive facendo un programa de doutoramento que tive que abandonar e teño unha tese a medio facer sobre, precisamente, non sobre arquitectura, senón sobre museografía, desde o punto de vista dun arquitecto que quere diseñar exposicións, museos, facer diseño museográfico, pero é unha óptica realmente rigurosa e académica, e que leva uns traballos e uns conceptos analíticos previos ao propio diseño anteriores fundamentais. Aquí, bueno, fases previas, unha fase inicial, non vou entrar en explicar todo isto. Parámetros, hai que analizar ben as coleccións, as condicións do sitio, do lugar, do contexto, o contexto ambiental, o contexto histórico, o contexto do espacio onde se fará a exposición ou o propio museo. A veces que os contextos axudan a acompañar a exposición, outras veces son alleos. E logo despois tamén a intercomunicación e un traballo é fundamental, un traballo interdisciplinar con toda unha cantidade de profesionais que moitos sempre están, tamén te decía ao principio, detrás das portas dos museos e dentro dos cuartos oscuros, non tan oscuros, pero que o público non ven, como conservadores, restauradores, os propios directores dos museos, os técnicos culturais, historiadores, e despois tamén, lóxicamente, por a nosa parte, nos toca deseñar e construir determinados espazos, mobiliario, iluminación fundamentais, pois tamén técnicas audiovisuais, técnicas fotográficas, bueno, estar sempre un pouco atentos ás novidades e á tecnoloxía actual que permite sorprender, unha exposición sempre de tratar de sorprender de algún xeito, non ten por que abrumar, nin as sorpresas teñen que tapar a mensaxe, pero bueno, son un pouco as estrategias que deben estar previas a abordar xa o diseño, non? E os diseños, desde a miña perspectiva, teñen que ser sempre con unha certa neutralidade, pero que sempre vayan encaminados a potenciar o contido que se está amosando. Bueno, vou pasar xa digamos, conceptos teóricos xa non continuo. Vou pasar a amosar algunhas experiencias nas que o que quería, non vou a entrar en grandes detalles de cada exposición, pero sí que quería ver a variedade de ámbitos, a variedade de contextos, as particularidades un pouco que implican e que exixen cada contexto e cada exposición, e como determinadas exposicións surden pues, de unha forma un poquinho arbitraria, outras son fundamentais, como dicía antes, para reclamar atención sobre determinados persoeiros ou aspectos, as efemérides, por exemplo, e outras son simplemente, bueno, unha posta en valor de coleccións de patrimonio cultural, sexa pintura medieval, barroco, pezas de orfebrería, de escultura, variadísimo a temática. Isto é, ademais, un dos aspectos que me enganchou totalmente, a fondar na cultura máis amplia en calquer aspecto. Cada proxecto novo é un aprendizaxe prácticamente de cero, nunca é de cero, pero prácticamente de cero, inmerso nesos aspectos moi variados, non solamente de arte, sino, por exemplo, este primeiro, ¿no? Este primeiro foi unha experiencia que algún mellor o recorda, aí se ve na cúpula de San Pedro, do Monte de San Pedro. O comisario era José Alfeirán, que nese momento era asesor de alcaldía, e recolleu uns esqueletos que están, Felipe os coñecera ben, extraídos da necrópole da calle Real, que están no Castelo de San Antón,
aproveitando unhas experiencias dun médico forense de Xinzo de Limia, de Lerín, que estaba facendo reconstruccións para a policía por as excavacións de fosas comuns da Guerra Civil. Estaba facendo reconstruccións faciais recabando datos óseos, facendo un análisis forense de esqueletos. Entón, se colleron os esqueletos e fixo unhas reconstruccións con un TAC, se fixeron as réplicas dos cráneos, e se fixo, bueno, con unhas técnicas e uns parámetros estadísticos, fixeron unha escultora, fixo unha reproducción das caras e cabezas destas persoas que resultaron ser 3 mulleres da Coruña, de raza negroide, ou se non se di raza, pero bueno, nese momento se consideraba negroide, non quere decir que fosen de raza de pel negra, ¿no? Se sabe de que morreron, a que idade, que alimentación tiñan. Bueno, todo isto levouse a unha exposición. Entón, nesta exposición fixose, aquí vemos, aquí me direte eu, sí, aí vese un pouco oscuro, pero fixose dentro do círculo da cúpula, fixeronse unha especie de círculos concéntricos, a su vez, con uns paneis curvos que trataban unha serie de temáticas, primeiro sobre o propio traballo de estudo dos esqueletos, e despois se xenerou para os propios esqueletos e as súas caras un ambiente totalmente cerrado, moi íntimo, moi oscuro. Paso a continuación. Sí, este espacio de aquí, un espacio cerrado onde estaban os 3 esqueletos dispostos de forma teatralizada, de forma que fose moi solenne, e que se estuvieran enfrentando coas 3 caras correspondentes, ¿no? Bueno, como vedes, isto é unha exposición que hai que potenciar coa escenificación e o deseño dos espazos, e xogar coas luces, as sombras, os oscuros e os claros, buscar a atención, e bueno, eso é parte do que temos sempre que aportar, ¿no? Mais aló dun mero deseño, que pode estar mellor ou peor, pero máis aló non, máis antes. Isto foi en 2008. Isto foi unha exposición, había sido Beagle no ano de Darwin, 2009, que foi o bicentenario do nacemento de Darwin e 150 aniversario da publicación da evolución das especies. Foi unha exposición feita co comisario Tito Saavedra e Carmen Martín no Museo do Mar de Galicia, en Vigo, un edificio importante, famoso, de César Portela, un edificio fantástico, un proxecto inicial de Dorrose, con esos espacios enormes, con estas estructuras, e bueno, sempre estes espacios enormes son complexos para buscar a atención sobre as pezas da exposición temporal, ¿no? Pero bueno, se fixo aquí digamos que temos unha exposición que reivindica unha figura nun efeméride, pon en valor, neste caso, os comisarios deron unha idea diferente, non era contar a vida de Darwin, sino contar a viaxe do Beagle, que é a viaxe que fixo Darwin como estudio naturalista previo ás conclusións que lle levaron a escribir xunto con estudios con outros colaboradores a evolución das especies. Neste caso teño moi pouca imaxe, tengo un croquis de traballo, poucas imaxes da exposición, un croquis de traballo onde se establecen sempre uns itinerarios, un espacio moi aberto, entón, bueno, aquí incluso se fixo unha réplica do Beagle que se puxo aí en medio da exposición, que todavía se pode ver ali no museo, unha réplica fantástica, de pequeno tamaño do Beagle, a escala, e bueno, aí se pode ver, todavía estaba sin terminar o día de inauguración, se fixe unha rapiña para poder ver o interior do casco do barco, non sei se hai outra fotografía, despois, sí, aquí un dos lugares que máis me interesou, bueno, había unhas recreacións da almacenaxe de osos, de pezas que iba recolectando, e un pasillo, que aquí o que só nada máis se ve ali, nada máis que se ve un lateral, pero isto era un pasillo a través do cual se pasaba, que recollía pezas de
pezas non, o sea, especies animais en frascos, etc., coas follas de naturalismo de animais que levaron despois o nome de Darwin. Bueno, era unha especie de pasaxe bueno, invasivo despois de tanta réplica, tanto diorama que se fixo tamén, unha réplica do camarote de Fitzroy, que era o capitán do barco. Outra exposición moi interesante é que, bueno, esta xa é moito máis institucional, representa unha efeméride que en un momento que houve moitos anos en Ano Santo Compostelano, bueno, o Xacobeo e a Xunta pues, pensou tentar facer un evento que reclamara un pouco a actividade cultural e bueno, de atracción a Galicia sempre, e eso é parte do Xacobeo. Entón, bueno, está o 800 aniversario da peregrinación de San Francisco a Compostela. Se fixo unha exposición que me encargaron a min en Asís sobre precisamente a figura de San Francisco e Galicia. Bueno, isto foi unha experiencia fantástica. A exposición fixose, a ver se con ratón, esta é a plaza do Concello en Asís, en este palacio que está aquí, frente do templo romano do Foro. Isto era o foro romano da cidade de Asís, está debaixo deste pavimento. En este palacio de aquí, o Palacio Bonaquisti, era, bueno, pertence a unha entidade bancaria, e bueno, se fixo aí unha exposición. Entón, aquí, claro, partimos de a exposición, ou que todos estes condicionantes son fundamentais a hora de diseñar unha exposición. Houve que levar a feita de aquí. Entón se trataba de construir nos soportes. Era unha exposición de arte bastante medieval e xeral, había de todo, orfebrería, escultura, pintura xa non medieval, recente, incluso o que se ve aquí, o bastón é unha reliquia, está no convento de la Verna en Italia, un valle moi escondido, é o bastón de San Francisco de Asís, está en unha urna. Por eso, digamos, esta foi a miña primeira aproximación ao patrimonio cultural, as pezas de valor patrimonial artístico, ¿no? E foi unha experiencia fenomenal. Fixemos aquí un mobiliario, bueno, o espacio que fui a visitar antes de ponerme a diseñar, é unha sala de exposición ao estilo italiano. Non hai aire acondicionado, non hai climatización de ningún tipo, hai uns calefactores eléctricos, non hai iluminación, non hai nada, ni se pode tocar. Entón, todos son problemas. Entón, houve que inventarse solucións para que os propios soportes museográficos tiveran a propia iluminación. Entón, bueno, fixemos unha intervención con moi pouca luz, focalizada sobre as pezas, ¿no? Buscando unha intimidade, e despois os mobiliarios, se ven as peanas, buscaban un pouco esa componente sobria que representa a figura de San Francisco e toda a congregación franciscana, ¿no? Sobriedade, limpeza e, bueno, simplicidade, ¿no? Eran caixóns de madeira limpia, con aceites del azul, e logo despois unha superficie que estaba en contacto directo con pezas, unha superficie de tela casi de arpillera, non? Como serían os mantos, os hábitos dos franciscanos primeiros, pero son de agora que ten un tecido un pouco máis actualizado. Aquí tiñamos, bueno, cálices medievais, hai un xadrez de cristal de roca, de moitas pezas procedentes de Galicia, moitas. Aquí, bueno, pues aquí empezamos a ver xa unhas intervencións, me parece que non hai fotografías de vosotras, con todos os axentes que participan nunha exposición de patrimonio. Os correos que veñen, que son os representantes dos museos que prestan as pezas, e veñen a custodiar a posta, bueno, digamos, a guarda no seu momento da peza no caixón de embalaxe, e logo miran o desembalaxe,
testifican que non houve problemas, e logo a colocación da peza. Hai xente moi estricta neste sentido, e bueno, son momentos sempre moi singulares, e moi bonitos, a veces moi tensos. Os de colocacións destas pezas son pezas moi grandes, moitas veces difíciles de mover, son todas de pedra, e trouxemos do Museo de Pontevedra un tímpano dunha porta dunha iglesia románica, un tímpano enteiro, disparate de peza enorme que deixamos a planta baixa, porque por suposto aquí non hai ascensores nin hai nada, o sea, todo é Italia, non hai os edificios conservan tal como son e tal como foron, e con as dificultades que tiveron sempre. Al final quedou unha exposición bastante, bueno, unha fotografía moi panorámica, que estaba esta peza de aquí. Son pezas impresionantes de ter, non se tocan, pero bueno, de telas tan cerca, unha parte do pavimento da Basílica da Natividade de Belén, original, onde se marcaba o centro, unha estrela de bronce que marcaba o centro, onde, bueno, según a tradición estaría o pesebre. E hai capiteis, todo, bueno, dentro dese libros con todas as exigencias de iluminación controlada para uns materiais e outros, as pinturas a un determinado nivel lumínico, os libros a papel a outros, as pedras non tiñen tanto problemas, a lo que de policromados, bueno, se de cousas aí onde falaba da especialización que realmente hai que chegar a ter, ¿no? Esta exposición se repetiu despois no Pazo Fonseca, se repetiu despois no Pazo Fonseca, prácticamente tal cual, e logo despois, ao ano seguinte tamén, estamos xa, non, varios anos despois, no 2015, unha exposición tamén seguindo un pouco esa estela, en San Francisco no tempo, esta foi no Pazo Selmírez, a carón da Catedral, en a sala abovedada románica, onde se fixo pois, unha recreación xa de pezas medievais moi interesante, unha exposición moi bonita, tamén aproveitando o mesmo mobiliario, reutilizando o mobiliario, dándolle unha volta, facendo que non sexa exactamente sempre o mesmo, pero hai que aproveitar porque as cuestións económicas tamén son fundamentais nestas cuestións. Aquí vamos a ver unhas fotografías de traballos que son bonitos de amosar, que son as cousas que non se ven, despois se ven as pezas expostas, pero hai traballos aquí como poñer nas tres fotografías de arriba unhas lousas de uns sartegos que, bueno, fixemos unha especie de caixóns con luz por dentro para que pareceran flotar dentro do caixón, con a excelência que non teñen esas pedras, e abaixo a instalación terriblemente complicada dun fresco traído da cidade de Asís, que é o fresco que estaba na Porta de Santiago, que agora está nun museo que ten todos os frescos que había ao aire libre, está no museo a carón do Concello. Aquí hai, bueno, os equipos de desmontaxe, de apertura a unha peza. Isto é un pequeno sarcófago de alabastro de Portugal, unha torá. Bueno, todos os equipos, conservadores, os responsables das coleccións, o persoal de transporte que saca a peza, abre a peza, digamos, e despois o persoal de montaxe que é quen a saca e a pon. Eu, como diseñador, bueno, tamén o comisario, neste caso Francisco Singul, que bueno, sigue sendo director cultural do Sacober, bueno, realmente quen al final decide a posición, os correos tamén poden dicir algo, habitualmente non hai, e al final son eu que, bueno, mira un pouco a iluminación, que xa está un pouco planificada previamente, pero bueno, quen coloca a peza, quen desplaza, prácticamente sempre sin tocalas, ou se a toco con os meus cuidados, os guantes, etc., que hai que ter sempre como todo o persoeiro, os persoal que traballa neste caso. Aquí hai outra exposición que ten outro concepto, xa non é unha exposición patrimonial histórico por suposto Picasso, patrimonio histórico, cultural e artístico sen dúbida, pero non ten ese carácter de antigüidade de pezas históricas antiguas. Pero primeiro é unha exposición particular que son cuadros, así, non todo, pero son cuadros, ¿no? Entón, bueno, cuadros prácticamente coser unha parede de cuadros, non é tan sinxelo como iso,
Aquí os comisarios eran Malengual, que era conservadora do Museo de Barcelona, de Picasso, Antón Castro, de aquí de Galicia, de profesor de persoa da cultura en xeral, da Escola de Bellas Artes de Pontevedra, e Rubén Ventureira, que converteuse nun especialista no Picasso coruñés, xunto coa súa esta exposición, ademais, obrigounos a unha cuestión. A exposición este día, o Museo de Bellas Artes da Coruña ten uns espacios dedicados a exposicións temporais, que é o sótano, e despois unha entreplanta, nese espacio diáfano, complexo do vestíbulo, pero non chegaba nin con eso. Entón, tivemos que adaptar unha sala, a que está encima, que se ve detrás do rótulo de Picasso, modificar, validar esa sala de cuadros da colección permanente do museo e adaptala para esta exposición. Incluso cedamos o oco do teito, o oco que comunica co resto das salas, porque non tiña sentido a interferencia entre a colección permanente e a colección da exposición temporal. Esta exposición, además, ten unha trascendencia, teña fotografías, foi unha exposición inaugurada por os reis, teñen despois esta trascendencia importante, que, tamén un orgullo para nos no momento, tanto porque dalle a man a rei que tanta sensibilidade, ese non é o problema, senón, a representatividade, proxección e interese que ten a mostra, porque é unha mostra importantísima. Esta foi a primeira mostra que se fixo para pôr de relevo a etapa coruñesa de Picasso. Hai un discurso na exposición, nos cuadros, non é simplemente contar unha época de Picasso e poñer uns cuadros sin máis, senón é un discurso onde se establecen paralelismos entre o Picasso inicial e os Picasso posterior. Había unha zona de esculturas que, se acomodou un poquinho todas estas pezas de esculturas que seguramente Picasso usou da Escola de Bellas Artes. Logo despois tiven tamén ocasión de participar na recente de 2023 de Picasso, unha exposición moito máis importante co aniversario do falecemento de Picasso. Esta foi un poquinho máis armada e un pouco máis potente en canto a calidade das pezas que viñeron. Nos pareceu importante facer este elemento de benvida onde se xogaba, aquí era un Picasso poñendo en relación o Picasso vello e o Picasso novo. Entón, unha foto do neno. Estas cousas son as cousas que temos que transmitir para buscar, para enfatizar experiencias e sensacións, non? Unha transparencia con a fotografía do Picasso vello e o Picasso neno, facendo coincidir un ollo de cada un deles, e despois esas transparencias, porque eran as ideas do Picasso azul, branco e azul, non? O Picasso que coñecía a cidade, que él mismo falaba da cidade blanco e azul coa gaxe que adquiriu no tempo. Aquí sí que buscamos, aquí sí que había xa unha sectorización temática moi concreta e buscamos, máis aló da distribución dos cuadros, unhas secuencias de espacios, buscar unhas perspectivas, unha teatralización dos espacios tamén, non? Con esa fotografía que aquí non se aprecia, pero tiña unha reproducción abocinado para reforzar a perspectiva central da fotografía dos pasillos da Escola de Bellas Artes. Estes espacios encadenados que hai a medida que íbamos pasando unha sala a outra, na outra fotografía tamén se ve, e despois parte do traballo que temos que facer. Aquí temos tamén traballos tamén dos equipos de montaxe, de colocación de cuadros, colocación de esculturas. E aquí temos unha cuestión que, isto foi cousa miña, a verdade, que había unha experiencia aquí que imagino que coñeceres, que Maya Picasso, a filla, na etapa en que estaban os alemanes, o exército nazi en París, para un pouco esconder dos bombardeos, bombardeos en París non houbo, pero todo ese mundo conflictivo da guerra, que cantaba Pablo Picasso, e cantaba a súa filla unha canción en galego, un alalá do Cebreiro.
despois identificamos que era o Alalá do Cebreiro, e Malla ainda o recordaba. En unha conferencia, bueno, nunha entrevista que fixeron, cantou o Alalá. Tiñamos esa grabación. Entón a mí se me ocorreu que realmente puséramos unha voz dun bo cantante, coñecía famoso Xavier Díaz, con unha voz impresionante, para que pusera a suposta voz que tería Picasso cantándolle a súa filla o Alalá do Cebreiro. Entón eu contactei con Xavier Díaz e cantoulle a idea, e bueno, fomos dándolle forma, e se fixo, el fixo unha grabación, bueno, isto propuxo yo aos comisarios, e despois propuxo isto, bueno, son cousas moi complexas, isto van hasta arriba, digamos, do escalafón da organización da exposición, e parecerles a todos moi ben, e finalmente puxemos a grabación de Xavier Díaz cantando Alalá, e xusto ao lado o Alalá que cantaba tamén a súa filla Malla. Isto foi bastante trascendente. Na inauguración fixo unha interpretación emocionante, absolutamente emocionante, do Alalá, Xavier Díaz cos seus músicos principais, ao acordeón e a zanfoña, e resulta que Xavier Díaz agora nos seus concertos sempre interpreta o Alalá do Cebreiro nos seus concertos. Entón, foi unha experiencia preciosa e que bueno, foi moi bonito. Teño un disco dedicado de Xavier Díaz onde me dixo gracias por regalarme o Alalá no te regalei, pero bueno, son cousas que gustan. Estas son as actitudes que ademais hai que implementar neste traballo de diseño museográfico, que trascende o que comentaba antes, trascende do propio diseño, va máis a museografía, ten que ser moi integrado, realmente un traballo que realmente para que funcione ben ten que estar integrado. Eu procuro manifestar que intento estar nas dúas posicións. Moi rápido, aquí non me vou a deter, son exposicións absolutamente tecnolóxicas. Na Casa das Ciencias, unha exposición de péndulos onde hai mecanismos complexísimos para amosar os fenómenos dos péndulos. Estas son solucións as que hai que darlle unha solución formal, onde hai unhas bolas de billar que con distintas longitudes de corda pois fan unhas ondas diferentes e van facendo figuras geométricas moi curiosas, efectos para péndulos caóticos. Bueno, isto tampouco é experiencial dentro dunha exposición tecnolóxica, non? Donde hai que realmente dar resposta prácticamente a unas maquinarias complicadas, non? Museo Mega non diseñei eu algunhas cousas así, bueno, en concreto o peche corredizo da porta, participei como director de produción. Era unha empresa de Madrid, eu era a súa persoa Nimandra, eu era a persoa que estaba aquí ao frente da posta en marcha do museo, a construcción non, perdón, a instalación e posta en marcha do museo. Absolutamente tecnoloxía moi imaginativa e puntera desde o punto de vista audiovisual e na xestión dos contidos, absolutamente informatizado todo e automatizado, unha cousa impresionante, e como 2000 direccións IP de todo tipo de luces, vídeos, ordenadores, de todo, aparatos moi complexos como isto, que parece un dispensador de mosto de cerveceiro, de cerveza verde, que parece moi sincero, pero ten detrás un aparataxe complicadísimo que, bueno, diseñei xunto con o enxeñeiro que estaba para facer os sistemas, pero diseñamos para que debaixo dese mueble hai un montón de aparatos complexos, ¿no? Moi complexos, de hidráulica, todo, de presión, bueno, e que iso funcionara, que se cambiaran cada día, poñer os botóns, bueno. E tamén fixen, eso si me tocou a mí, musealizar a propia fábrica del pasado, que realmente non é máis que facer indicacións, unhas pantallas, unhas pantallas en torno a toda a fábrica del pasado, en un corredor restringido para visitas institucionais ou comerciais, pero, bueno, están indicados en cada zona del pasado que zona é, con as bandeirolas, bueno, digamos como un exemplo absolutamente distinto. Isto non ten nada que ver coas exposicións de patrimonio. Bueno, isto é outra máis na Casa das Ciencias sobre astronomía, con cuestiones, bueno,
as cousas tamén lúdicas dos fotobatones, pasa rápido, se pasa así. Bueno, aquí simplemente unha mostra, quero nada máis citalo, non vou explicar como funciona isto, todo o elemento tecnolóxico que é isto, hubo que darlle un soporte. Isto é un captador de rayos cósmicos e cando detecta un rayo cósmico acende nun chan de baldosas iluminadas, acende unha das baldosas e o xogo está en ir pisando as baldosas que se acenden para coa presión do pé apagadas. Isto, bueno, fixémolo, bueno, por suposto, somos serios do equipo dos museos científicos, bueno, en darlle pouco a cabida e forma para que todo eso teña un aspecto visitable, ¿no? Aquí usamos realmente un sistema modular de estructuras comercial para darlle unha imaxe técnica, ¿no? No Museo das Peregrinacións eu tampouco diseñei eu, foi un equipo de Madrid, pero sí me encarguei tamén de dirixir a montaxe. Como era xente que estaba en Madrid, pois ao final me tocaba resolver os problemas, resolver todas as cuestións de posta da colección que se levaba da Casa Gótica de Santiago á Praza das Platerías do Museo. Nada máis traio, isto sí que le tocou a mí totalmente deseñar e definir como se iba a facer o traslado dun arco románico que estaba montado dun xeito un pouco brusco e sen posibilidades de desmontar, sen romperlo, elevouse enteiro, se fixo unha cimbra, se trasladou enteiro coa cimbra, se desmontar, se fixe, bueno, e diseñei un soporte na parede para poder leválo arriba, e levantouse e colocouse, e está perfectamente aquí. Un traballo bastante do máis complexo que hubo na instalación do museo. Un traballo moi bonito. Isto é, esos efectos, isto é o irmán, o meu tataró, José Selier, onde académico José Luis Castro de Paz, académico de aquí, académico correspondente, que é un dos potenciadores e descubridores, xunto con outros, da figura de José Selier como pioneiro do cinema, se fixo por fin un recoñecemento como pioneiro do cinema nunha disputa inocua que houve con Jimeno de Zaragoza, que quedou un pouco olvidado ata que, bueno, neste ano 2013 se puso un pouco de relevo esta figura. Foi unha exposición moi sinxera de cartéis nada máis, pero bueno, tocoume personalmente participar, que bueno, lógicamente foi moi interesante. Pergamino Veitel, isto sí que é unha exposición en Vigo, no Museo tamén do Mar, digamos, para orgullo de Vigo, orgullo dos vigueses. Isto, Martín Codas é o cancioneiro do Mar de Vigo, medieval. O Pergamino, onde están as cantigas de Martín Codas, está na JP Morgan Library de Nova York, e conseguiron, entre a Universidade e as xentes culturais de Vigo, conseguiron que o prestaran para facer unha exposición en Vigo. Era realmente unha potenciación do espírito máis propio de Vigo, como se aquí temos a Torre de Hércules, ¿no? Un dos puntos históricos de maior orgullo vigués. Entón, tamén con Francisco Singul se fixe unha exposición na que se montou, digamos, unha visión medieval da arte en Galicia, moi variada, cunhas interferencias, bueno, unhas inclusións de pintura contemporánea, pequenas, pinceladas, pero sobre todo, outra vez, unha exposición de patrimonio histórico medieval de todo tipo, esculturas, tallas en madeira, pedra, cousas moi complicadas de montar tamén, cartas reais, e ao final de todo estaba, despois de toda a visita, nunha especie de visita en torno a un peine central, unha sala alongada, ao final estaba o Pergamino. Chegamos ao final, o Pergamino, co cuadro das Islas Cíes de Lugueis detrás. Aquí hai un Cristo románico fantástico, que, bueno, sempre as pezas hai que darlles unha teatralidade, as que merecen, especial, ¿no? Isto é un caso, o CACTO. Bueno, CACTO é Centro de Activación Cultural Torres do Oeste, un acrónimo así simpático. En 2018, isto é unha
edificio que se fixo como un centro precisamente para intentar facer algo, un centro de interpretación así de Torres de Oeste, en Catoira, é un edificio de César Portela, e bueno, lle dimos os contidos interiores. Aquí é importante o que representa isto, está representando. Catoira, ao final, na imaginario popular, desde que a mediados do século XX se puxo en valor as torres e a romaría vikinga, e ten unha connotación vikinga, estrictamente vikinga, nada máis. Pero a historia realmente que hai detrás das Torres de Oeste é tremendamente máis complexa, máis antiga, máis moderna, e moito máis, de forma que te acabas dando conta que a cuestión vikinga é unha mera anécdota nesa historia, ¿no? Entón, tamén con Francisco Simul de comisario, que articulou tamén os contidos e o argumentario, fixemos unha exposición, neste caso, para ocupar o espacio, un espacio máis ou menos diáfano, máis ou menos, nada máis. Bueno, lle dimos unha forma. A historia das Torres de Oeste realmente é a historia da Ría da Arousa, e as Torres de Oeste eran a porta de entrada, ao final da ría, a porta de entrada a Compostela, ao porto de Illa Flavia, a Compostela e ao interior de Galicia. O interior de Galicia era o río Ulla, que era moi navegable e moito máis adentro. Entón era realmente un portazo, un lugar de protección, de vigilancia e seguramente de cobro de impuestos para entrar despois ao porto de Illa Flavia. Pero despois isto está relacionado, pues, bueno, con unha supuesta, isto non está certificado, a Turris Augusti, que era unha cita romana que seguramente estaba aquí. Realmente é unha illa dentro do río. Hai un castro da etapa castrexa dentro debaixo dos restos do castelo. Isto é un castelo de 7 torres, un castelo impresionante, que foi destruído co revolte de Mandiña, e na etapa medieval hai xa unha vontade de fortificacións previo a que chegaran aquí os vikingos a Galicia, de toda a ría, porque era a porta de Compostela, xa no momento en que Compostela empeza a ser un lugar de riqueza e de reliquias importante, non? Moi apetecible. De feito, moitos dos vikingos que viñan a Jacobusland, que llamaban así, as terras de Santiago, para sabía que había un sitio donde había tesoros donde facer botín. Pero logo despois, aquí está Xelmírez, que naceu precisamente, el naceu, su pai era o alcaide das Torres, el naceu aquí, nas Torres. E Xelmírez fixo a primeira armada militar da Península Ibérica, os reinos que había entón, variados, pero da Península Ibérica, a primeira armada constituída como armada institucional, non barcos privados, sino barcos nese momento da realeza ou do obispado, para combatir os piratas almorávides que estaban asolando todas estas cosas. O sea, é unha historia tremendamente máis complexa que meramente a vikinga, ¿no? E iso é o que tratamos aquí, ¿no? Procuramos, bueno, xa a formalización marcouse unha especie de retícula que íamos enchendo de pezas ou tapando ou buscando soportes para información, fotografías, etc. E un pouco ese foi e despois fixemos, non se pode esquivar realmente o que ten de cultura popular ahora mesmo a romaría vikinga. Fixemos, aquí abaixo se ve a proporción real dun vídeo que fixemos no sótano de 6 metros de ancho e cerca de 2 metros, 1,80 m, 1,60 m por aí de alto, a 4 proxectores sincronizados. Manuel Alcárce hizo un vídeo fantástico sobre a romería vikinga, ¿no? Impresionante, emocionante además, moi bonito, moi ben. Que fixemos unos vídeos sobre realmente todas as incursións vikingas que houve en Galicia, así, bueno, que habitaron varios años por dentro, por o interior de Galicia, etc. E unha aplicación interactiva. Aquí estamos falando xa de tecnoloxía dedicada á divulgación, ¿no? Unha aplicación interactiva moi ben feita e moi interesante por diseñador Pablo Culebras, onde, bueno, dimos instrucciones e todo para facer sobre todas as viaxes vikingas, desde as primeiras a Escocia, as colonizacións
de Islandia, Sicilia. Bueno, isto nada máis, cito nada máis, isto é unha exposición en Ribadavia sobre olería, unha peza para explicar cada aspecto de olería en Galicia. Se explicaba un aspecto concreto de cada peza, nada máis, unha exposición absolutamente minimalista onde se expón cada peza con elemento expositivo sempre igual, pero con certas variacións para que se singularizara cada peza, unha limpeza absoluta. Esa foi a premisa. Isto foi os gravados de Goya, se lle deu unha revisión museográfica. Os gravados estaban, non se veían porque había unha luminosidade. Os gravados teñen que ter un control lumínico bastante baixo, o sea, un nivel lumínico moi baixo, e claro, cando ese nivel lumínico o que temos nos gravados é o mesmo que temos ambiental, ao final non temos contraste para ver. Entón, a primeira idea foi, aparte de estructuralos ben en temáticas, etc., foi quitar a iluminación ambiental e darlle a iluminación, ten a mesma iluminación que tiña, ás propias pezas, dentro das vitrinas, de forma que o propio contraste lumínico sexa o que nos realmente nos permita acceder e poder ver as pezas sen estar nunha nebulosa que non haxa contrastes. Este tipo de controles son os que hai que ter, e xa digo, antes os diseños poden ser mellores ou peores, pero estas premisas teñen que ser as primeiras. Xa estou terminando. Isto é Forno Forte en Buño, perdón, que pasei ese é o último. Forno do Forte en Buño, simplemente se tratou de facer unha relectura dos contidos do museo, non do museo en sí, o museo da alfarería. Entón se redactaron totalmente novos os panéis con unha linguaxe e temáticas máis cercanas ás persoas que visitan e tamén máis cercanas a xente que traballaba o sea, aquí estamos falando do relato que comentaba ao principio. Temos que transmitir ás persoas as sensacións da xente que traballaba aquí, non tanto expoñer pezas de alfarería, porque iso en calquera tenda, mesmo o ensaio aquí, pues, están os mellores de Buño, pero bueno. E despois aquí fixemos, que isto foi moi bonito, unha especie de liña do proceso de fabricación de pezas de olería, onde temos primeiro a pedra de barro seca, despois o barro húmido, e podemos meter as mans e tocalos, o húmido descartamos tocar, e logo despois unhas pezas feitas sen vidrar e outra vidrada, e a mesma peza que está arriba está dentro, metemos a man e podemos tocar, a sensación de tocar sen mirar as texturas do barro e do vidrado. E bueno, estas cousas, bueno, estas sensacións que temos que generar no visitante para procurar a súa atención e a súa emoción. E logo, esta é a recente que tiven a feliz ocasión de participar con Pepe Casabella na efeméride, aproveitando a efeméride da Academia, para pôr de manifiesto os arquitectos que foron académicos de Belas Artes. Bueno, esta me imagino que todos a tedes visto, e como, bueno, aquí buscamos unha abstracción conceptual da exposición a través de unha figura xeométrica que non vou entrar outra vez a explicarla, nada vez. E aquí, digamos que os contidos aproveitamos o soporte tecnológico do vídeo para amosar dunha forma absolutamente dinámica as fotografías das obras arquitectónicas, que eran moitísimas, non? E logo aquí se procurou un deseño moi desestructurado, bueno, para darlle aquí o deseño non responde máis que a repetición de 23 arquitectos que deberían ser tratados por igual. Entón buscamos un elemento de diseño moi simple, vou decir, moi desestructurado, onde se ve todo, os cables de alimentación, os televisores, se ve os LEDs, se ve todo un pouco moi desnuda a exposición, non? E incluso se procurou un soporte natural de madeira para darlle certos atractivos. Estas veces, a veces son un pouco gratuitas, outras veces veñen obligadas polo propio discurso, como expliquei en outras formas, non? E nada máis, termino un minuto, nada máis. Xano é unha divinidade singular do panteón romano máis antigo, verdad, polos tempos de Numa Pompilio, segundo rei de Roma. Venerado como deus dos proxectos
dos principios e dos finais, o guardián das portas, das pasaxes e das transicións. A súa representación como un rostro duplicado, ou bifronte, un mirando cara ao pasado e outro mirando cara ao futuro. Xano non só rese o comenzo de cada día, mes ou ano. De Xano ven o nome de Xaneiro, o primeiro mes do ano, que precisamente nunha Pompilio foi o que estableceu os meses dos anos, de cada ano. Bueno, Xano non só rese o comenzo de cada día, mes ou ano, senón que tamén encarna a sabedoría da retrospectiva. A súa ollada cara atrás non é de nostalgia, senón unha reflexión necesaria sobre o xa andado, para dirixir a planificación do camiño que se abre por diante. De xeito que cada novo proxecto, eso é un pouco unha inspiración que non é máis que un símbolo, unha inspiración, non é? Pero cada novo proxecto ou cada principio do traballo significa a lección aprendida do final de tempo. E nada máis. Muchísimas gracias. Bueno, non vos defraudou porque xa vistedes as posibilidades que hai, non? E o interés que ten esta especialización dos arquitectos, non? Supoño que hai xente que quererá facer algunha aclaración, algunha pregunta, que quererá... Bueno, temos aquí un asiduo asistente a estas charlas da Academia que xa levantou a man, o sea que vamos a dar a palabra enseguida. Hola, boas tardes. Hola. Eu penso que a riqueza museística no mundo é tan grande que se fóramos a ver todos os museos sería prácticamente imposible verlos todos con calma e entender todo o que é. Pero eu a esta imposibilidad añadiría as grandes exposicións que se fan nos grandes museos solo para un autor ou para unha época, pero que despois esos meses que se fai esa exposición desaparecen totalmente. Entón, eu quería saber o que os parece o tema de usar a realidade virtual, pero a nivel mundial, que ti podas ver un cuadro, unha exposición, un momento coa realidade virtual, porque outro problema que teñen os museos é que están asociados sempre a un lugar. O sea, tendrías que ir a cada lugar, a cada sitio para ver ese museo. Ter unha centralización, pero mundial, de todos os museos. Sí, é unha reflexión interesante, porque efectivamente os museos, de feito estes primeiros que falaba do século XIX, dos ingleses, dos británicos principalmente, o que facían era recoller toda a cultura mundial, que estaba o seu imperio, extendíase por casi todas as culturas do planeta, e recollíanos todos para ter no seu museo británico principalmente, e nos privados, porque o museo da Casa Museo de Sir John Museum ten o sartego do rei Seti II, perdón, Seti II, o ten no seu museo, está ali. Por eso non só nada máis era o museo británico. Pero bueno, todos recollían todo para levar a metrópole. Este tema dos coloniais, que se chamaban os museos de coloniais, eran museos que se alimentaban de espolios, compras. Aí podemos falar de esas campañas de arqueoloxía onde se rescataban para levar aos museos das metrópolis. Pasa tamén con museos españois, con cousas traídas de Hispanoamérica. O Museo de Madrid está en frente da estación de Atocha. De feito, fixo unha especie de redefinición do concepto da cultura hispanoamericana, incluso devolvendo pezas ás súas orixes. E aí está onde realmente as pezas, o máis importante é que as pezas sacadas dos contextos se entenden mal. Se entende moi mal porque outro día estaba vendo un programa sobre os iberos que falaban
de que, por exemplo, así como a Dama de Baza está moi contextualizada, documentalmente contextualizada, ya que está no man, pero está contextualizada, está estudiada, porque apareceu e pudose escalar, estudiar todo o que había ao redor. E, sin embargo, a Dama de Elche, todo o contrario, tiñan aí guardada os que a atoparon, escavaron, bueno, a sacaron, e non se sabe nada do que había alrededor, ¿no? Entón, o contexto das pezas é fundamental. Incluso que as pezas estén contextualizadas no propio lugar ao que corresponde. Por exemplo, ahora mesmo, dentro destes traballos do futuro, estou facendo a musealización dun patrimonio litúrxico e artístico da Basílica da Virxen da Encina en Ponferrada, e vaise facer ali na sacristía. Aí estamos contextualizando o propio patrimonio, a propia colección no lugar que lle corresponde. Estes museos que están fora de lugar, pois é unha aglomeración de pezas mellor ou peor expostas dentro das actuais corrientes de museoloxía, que se procura que se transmitan mellor a contextualización das pezas, non como ao principio, que eran vitrinas, etiqueta, e se acabou, non? E respecto do que comentas, claro, non poderíamos ir a todos os rincóns do mundo a coñecer a cultura e coñecer os aspectos da arte e a historia. A visita virtual é fundamental. Eu fixen como unha experiencia particular, eu tamén fago fotografía panorámica, recorridos virtuais, e fixen como experiencia virtual unha experiencia que todavía está colgada, non está accesible, salvo que un teña o link, a exposición de Picasso do 2015. Fixen unha fotografía de toda a exposición e a teño documentado, e se pode visitar e poder, bueno, como se fai con ratón, vendo toda a exposición. Estas técnicas permiten, a través de unha web, un teléfono, un ordenador ou unha pantalla grande, poder chegar a visitar exposicións de maneira remota, fundamental, ¿no? Outras experiencias recentes, incluso aquí, son os museos virtuais, puramente virtuais. Por exemplo, a Fundación María José Jove encargou a Creus y Carrasco que inventara uns espacios para un museo virtual. Estos pusos aquí, bueno, aquí non, no Museo de las Artes, unhas jornadas que hubo sobre tecnoloxías actuais en museos. Bueno, eu teño a miña opinión que efectivamente a virtualidade para expoñer as obras nun hipotético museo virtual, que as obras é como un repositorio de almacenaxe, podemos ter as obras nun almacén e vemos virtualmente as obras, non? Bueno, digamos, para esa universalización do patrimonio está ben, para realmente ter un recurso máis ou menos imaginativo, por non decir outra cosa máis peyorativa, non o vexo tan ben, non? E incluso aproveitar o feito da virtualización para non facer unha recreación física dun museo convencional virtual, senón facer realmente algo absolutamente virtual, que realmente é un mundo totalmente inventado. Bueno, pero efectivamente é fundamental a transmisión a través das tecnoloxías da cultura de forma universal, porque efectivamente non podemos verlo todo, é imposible, e moriríamos de agotamiento. Ainda que vou intentar. Algunha... non hai ninguna... Entón aproveito, como non hai ninguna petición, a ver, pasache unha foto do Museo de John Soane en Londres, deste grandísimo arquitecto neoclásico. Claro, esa era a súa casa, non era un museo, era a súa casa onde era un coleccionista, compraba nos anticuarios de Roma todo o que encontraba, pois un trozo dunha columna, un capitel, unha escultura, bueno, en fin, eran trozos de Roma, que o que compraba eran trozos de Roma. Entonces isto iba poñendo pola casa, claro, al final é caótico. Sí. É atractivo porque é caótico, non? Sí.
Entón, claro, eu estaba, cando estabas poñendo eso, estaba pensando nunha reciente visita a un museo en París, un museo antropolóxico, que hai unha reciente diseño de museografía espectacular, porque claro, é un museo, un espacio bastante neutro, pero todo o sistema expositivo está feito como unha obra de arte, o sea, cada espacio, cada rincón tal, seleccionando os obxetos, contextualizándoos coa paisaxe e tal, bueno, en fin, recordábame todo o que acabas de explicar, precisamente toda esa interés que ten para o relato, para a exposición, para a comunicación co visitante do museo, eso, non? Non sei se eso era máis ou menos o que quería decir, pero creo que sí, non? Sí, efectivamente, sí. Cando o deseño, ás veces, efectivamente, o deseño precisamente, o propio deseño da exposición é o protagonista, non? Estou pensando, agora que me comentabas esta experiencia que viches, no ano 23, cando se fixeron as exposicións sobre a efeméride de Picasso, da morte de Picasso, o Museo Picasso de París quedou desabastecido, digamos, de obras. Entón, encargaronlle a varios artistas a redecoración, digamos, ou a revisión de varias salas do museo, ¿no? E, bueno, absolutamente imaginativos, algúns extraños, con colores, con franxas de colores, bueno, cada artista pues fixo a súa interpretación, e nese momento había todavía algún cuadro de Picasso por aí, non quedou aleiro de todo, pero esa precisamente foi a intervención expositiva e o propio xecto de exposición, non? Porque, bueno, non estamos alleos, ás veces, por exemplo, das miñas experiencias, hai alguna onde a musealización, o deseño vai totalmente supeditado a colección, que ten tal peso, e é objetivo realmente da exposición, da experiencia, que a museografía non pode pisar por cima, non pode pisar en absoluto. Outros casos, efectivamente, por exemplo, o tema dos arquitectos, aí sí, a forma de amosar, digamos, amosar algo moi abstracto, que son fotografías de arquitectura, bueno, pero non vamos a facer maquetas, non? Entón, a museografía sí pode cobrar un maior protagonismo minimalista, máis expresivo, máis rococó, eso xa é parte do que cada un quere aportar, non? Pero efectivamente hai exposicións nas que o propio deseño é o protagonista da mostra. Sí. Falando de dous temas que a veces falamos, un sería o Museo Británico e outro sería o que pide Grecia de que lle devolvan parte del Partenón, ¿no? Que opinades sobre este tema de o espolio e a devolución? Bueno, isto la verdad que non ten moito que ver co tema pero bueno, que nos ocupa, porque además temos que marcharnos, porque unha resposta moi corta. temos que rematar. Non cabe dúda, antes comentaba que as coleccións, a cultura e o patrimonio debe estar no seu lugar. É a única forma de, sempre cando se poida garantir a protección e a conservación. Pero bueno, despois se van, seguramente o que se levaría do británico non iría ao Partenón, iría ao Museo de Atenas, probablemente, non? Despois hai solucións en que se fan réplicas, como están as Cariátides, na Acrópole, réplicas para reproducir o que temos que realmente musealizar por motivos de conservación e protección. Temos que sacar as pezas do sitio original porque están en risco, e bueno, ahora, é fundamental, comento aquí unha cuestión moi rápida, nada máis neste sentido de levar as cousas ao seu lugar de orixe. Hai pouco hai un Cristo na
na iglesia do Mosteiro da Rábida, en Huelva, o mosteiro que é un Cristo que realmente o seu lugar original e onde debería volver é a Colexeta de Santa María, porque é de onde o compraron no seu momento, no ano 45, para adornar, bueno, o llenar un mosteiro que quedou arrasado por incendios e vandalismo. Bueno, foron buscando, hai un Cristo gótico espectacular que debería estar aquí, igual que o Partenón, o sea, os frisos e frontones probablemente deberían estar en Grecia. Estas cousas sempre estarán, e hai outros documentos e outras obras artísticas, pois que mellor tamén está moi de moda, pois todo o que está en Barcelona, documentos de Zaragoza. Bueno, é unha polémica tremendamente complexa, pero constante, que seguramente non terá fin. Bueno, pues moitas gracias, Alfredo. Moitas gracias. Solamente quería convocarlos para o próximo martes. Como saben, todos os martes temos unha actividade na Academia, Martes das Artes. O martes próximo temos un concerto de piano que convido vos a todos a que asistades para este concerto. E nada máis, moitas gracias. Muy ben, non tan ben como ti. Sí, bueno, Descuarenta. non te queixes.